Boas, que tal? Benvidos a Recuncho Gamer. Pois nada, hoxe estamos aquí con un invento un pouco... non raro, pero basicamente quería preparar un vídeo para hoxe, para o canal de YouTube, como estamos facendo os últimos martes e venres. Como hoxe vai ser unha cousa así máis sinxela, digo, pois xa vou gravar así en directo. Así que nada, o tema de hoxe que vos quero falar é o de páxinas web que son como, digamos, recursos para os nosos xogos ou as nosas partidas, ou unha maneira de complementar pois a nosa biblioteca de xogos. Entón, hoxe escollín 5 que teño aquí, que seguramente haberá máis. Algúnas poden ser os útiles para streamings, outras pois máis para poder pasar algún xogo, algún trofeo ou logro que vos falte. Nada, pois serán unhas coñecidas. Espero que vos sirva este vídeo para que vos fagais unha idea de pequenas ferramentas que vos axudan para o día a día co vosso xogo. Entón, imos poñeros aquí en vista compartida. E a primeira dela que vos quero presentar é a de How Long to Beat, que ven sendo canto tempo para pasar este xogo. Pois esta páxina, digamos que recolle estadísticas de maneira colaborativa, na que os diferentes xogadores van anotando canto tempo lles leva pasar un xogo. Pero claro, un xogo a veces non está claro en que consiste pasar o xogo, senón que pois ás veces temos pasar a historia principal, outras veces pasar a historia para facer as secundarias, outros serán igual facer o 100%. Entón, pois, por exemplo, por buscar un exemplo así dos que podamos ter por agora así recentes, The Last of Us, sí, por ir ao tal. Bueno, xa vemos aí algún exemplo. Vou ir ao The Last of Us agora mesmo. Mira, de feito sanos varios. Entón aquí coméntanos que no Last of Us 2 pois levaría 24 horas a historia principal, levalle de media a xente, logo cos extras 29, e se nos poñemos en modo a completar a tope, que entendo que iso é cos trofeos, pois serían unhas case 39 horas. Pois máis xogos, a ver, que non sei por aquí, a ver que non salía aquí por defecto. Por exemplo, The Witcher, pois a historia principal son 51, pero logo seguimos xa cos extras, sería caso dobre, 102, versión completionista, 172. O Hades isto está mal, porque eu levo xa 100 e pico e ainda nin completei, nin main, nin extra, nin nada. Pero, en fin, nada, por exemplo, Assassin's Creed Valhalla, que, por exemplo, sabemos que hai Mosiño no Twitch galego, está a tope con el. Pois mira, 46 horas, igual el menos, porque o xixilo levo distinto. Pero, en fin, digamos que a principal máis as extras serían 63, e logo xa, facendo, imagino que todos os trofeos ou logros que pidan, pois en 88. Entón, bueno, é unha maneira de ver canto pode levar un xogo. Para que vos pode ser isto útil? Pois igual ás veces, pois mira, quero mercar un xogo, pero igual vexo que costa 30 euros, e igual vai me durar pois 5-10 horas, e igual non me compensa, espero que baixe. Ou a min, eu por exemplo usei un día para o Yuppie Psycho, para saber máis ou menos canto de longo era a hora de prepararmo eu para logo facer a análise. Logo resulta que foi máis lento por isto. E nada, iso, esta é a páxina How Long to Beat, un pouco para ver canto máis ou menos pode levarvos un xogo, se vos pode interesar agora, por exemplo, de mercalo, ou, bueno, vale, vou tarlle esta semana, apetéceme poñerme con un xogo de tal, pero non teño moito tempo, este dura 10 horas, encáixame, vale, pois tiro con isto. Entón, iso, como podes vos contribuir para os datos? Pois facedevos unha conta, escribides o xogo e anotades canto vos levou no xogo. Ten que ser de forma manual, non sei se hai maneira de traquear, pode que algunhas das contas de consolas sí que se deixe traquear a duración ou algún dos xogos, pero iso, como non, Big Grande non dudaba menos de que estabas co Valhalla. Pois nada, xa ves aquí o que tes, 46 horas, 63, 88, según o tipo de tal. Todo isto de media, porque logo seguimos aquí os detalles de cada xogo. Por exemplo, imos ir aquí co Valhalla. Pois, vale, de momento só contribuíron 18 persoas, co cal tamén os datos son moi prematuros. Pero iso, que, bueno, creo que son as horas máis ou menos habituais dun Assassin's, creo que podo andar por aí tamén. Pois esta sería a primeira das páxinas. Imos ca segunda, que é un pouco pois a consumación do feito anterior, que é un pouco unha páxina na que recolle pois cantos trofeos ou logros conseguiches en algúns xogos. No caso de PlayStation Steam, creo que teño por aí posto, tamén sabes canto tempo xogaches, sabes? Entón, hai en algún punto que vos deixa ver
ves, aquí pon que xoguei 2025 horas do que teño registrado. Porque eso xa é outro tal. Entón, creo que aquí no overview por horas xogadas aquí. Ordenamos os xogos por horas xogadas. Entón, por exemplo, no meu caso, vemos que o pozo de horas en fondo é o Rock Band 4, que levo aí 242 horas, e creo que poucas me parece por o que levo. Nada, e logo estaría o Kingdom Hearts Final Mix, que ao final estos son como 4 ou 5 Kingdom Hearts, entón, bueno, 60 horas cada un, pois sí, podeme encaixar. Co Horizon Zero Dawn, cosas así. Que de momento só teño ligada a conta con PlayStation 4, pero bueno, tedes para Xbox, para Switch creo que non, para Steam, tamén para, digamos, en Android, para o Google Play, que te chaman, e na que aí non che recollo o número de horas que levas xogadas. Pero bueno, é unha maneira así de ver tamén os trofeos que conseguides e un pouco tamén as horas que botachedes así os xogos, ou bueno, por se tedes curiosidade tamén por saber un pouco en que perdedes o tempo ou canta vida dixachedes aí nalgún caso, porque eu algún destes xogos digo, ui, vaya pozo me botei por aquí. Pois se chamaré ese Exoface, te delei o nome, tamén deixarei os links, as ligazóns na descripción do vídeo. E, bueno, pois esta sería a segunda páxina así de recursos para videoxogos. Imos con esta que houve moita broma comigo cos speedruns, porque son o xénero speedrun mal. Pois bueno, esta sería a páxina oficial dos speedruns, na que a xente pois recolle os seus resultados de velocidade dos xogos, que moitas veces pois poden ser ou do xogo completo ou de partes só por fase. Por exemplo, mira, por ir o que coñezo, vin por aquí o Sonic Mania. No Sonic Mania pois podemos ter resultados por todo o xogo, que aquí vemos que hai xente que pasou en 36 minutos. E logo hai un ranking pois por fases, aquí sería Green Hill 1, Green Hill 2, todo isto. Entón, pois así, aquí xa van ao milisegundo, como vedes, porque están as cousas moi axustadas. E tamén na plataforma na que se fixo o récord. E polo xeral piden xa que aportes proba de vídeo, sobre todo se va a estar nos primeiros modos. Isto desos speedrun, bueno, ou como en todas estas, temos que loguearnos, ca nosa conta e engadir neste caso engadir os récords manualmente e aparte eso, aportar a proba en vídeo. Hai algunha ferramenta que creo que algún xa me biche de usar por aquí no Twitch, Life Splitter, que sería, digamos, con aplicación que sincronizada con speedrun, pois podeche poñer como un contador para que ti vayas, mentras vas xogando, vais actualizando o contador por tramos, en plan, remate a primeira fase, pum, ponche a marca de canto feches esa fase e a distancia que estás contra a marca que queres batir. Obviamente non vos meitades cos que están de primeiros, eu intentei facerlos cos que estaban de últimos, nin así. Pero bueno, eso, se vos interesa, claro, eu creo que hai xogos que son máis interesantes de facer o speedrun que en outros. Eu, por exemplo, xogos de rol que teñen ese componente de aleatoriedade nos combates e todo isto, pareceme un pouco unha cousa, en fin, que non hai maneira de entrenalo ou non te estitan tanto control como pode ser un plataformas como este que estamos vendo aquí ou outro tipo de xogos. Entón, bueno, o dos speedruns a quen lle pode interesar por meterlo, por ver o mundillo, por iso, pero este xogo a min levame pasar, ui, canto pasa. Bueno, pois por curiosidade, tes aquí speedrun.com. Que pasa cando os speedrunners non nos saben, que nos quedan atascados? Pois que temos que recurrir a guías, sobre todo, por exemplo, no tema dos trofeos. Entón temos unha que a mí me parece interesante. Estou usando PlayStation Trophies. Estou usando a PlayStation porque sí que noto que a comunidade que máis está facendo por ter actualizadas así unha especie de guías por cada xogo, porque tamén tedes unha achievements.org ou algo así, xboxachievements.org, que sería o mesmo. O que pasa que se queredes buscar como pasar ou conseguir os trofeos dos xogos, só é haber máis deles no caso de PlayStation. Claro, se é xogo que é exclusivo de Xbox, pois obviamente tedes que irvos a Xbox Achievements, e no mesmo en Steam, pois teríades que buscalo por os foros probablemente de Steam. Non sei se hai algunha que sexa así máis específica para cousas de Steam. Entón, pois nada, aquí sería basicamente pois guías, por exemplo, PlayStation 4, pois aquí xa teríades por xogos. Vimos buscar, por exemplo, veño, The Last of Us, que eu estou a tope con el. The Last, ou a páxina 2. The Last. Este momento en que non sei o alfabeto. Moi ben, aquí estamos.
Entón por aquí pois fanche unha estimación de cal é a dificultade para conseguir todos os trofeos, cantos trofeos hai, se hai cantos precisas estar en online ou non, tamén unha estimación do tempo para conseguilo, o que pasa que isto xa xente que vai moi a cañón, xa vos digo, que probablemente sexa máis. E aparte porque o bonito do xogo de primeiras é xogalo olvidándose os trofeos e todo iso, disfrutando a historia ou o que nos ofrezan. Eu creo que aí está interesante. E nada, pois aquí, pois eso, xa aquí vos contan se hai un trofeo glitcheado, que ás veces pasa, que non sempre salta e teria que saltar, e logo se hai algún trofeo que requira DLC ou este tipo de... ou cantas veces tes que pasar o xogo, porque ás veces, pois como pode haber, que sei, dúas historias que se separan, entón se ides por unha historia non podes acceder ao outro trofeo, tens que volver a comezar. Pois tes este tipo de cousas e iso. O meu consello, non empezar a xogar o xogo con este tipo de guías, porque eso, arruinades un pouco a experiencia de xogo e coido, e máis un pouco para quen este nese momento de completar todos os trofeos ou os logros, que entón en algún momento, pois, mira, vou me poñer a facelo, pero parece non perdo moito tempo ou nalgúna cousa en concreto que este atascado, pois recurro a isto. De todas maneiras, parece que ahora na PlayStation 5 teña aí un menú integrado que vai a tirar con isto máis doado dentro da interface, que non sei que tal tirará, pero senón sempre nos queda este tipo de páxinas. E a última, esta xa vai máis polo tema coleccionista, é esta que se chama pricecharting.com, que o que fai pois é recoller un pouco os prezos que hai das edicións físicas, entendemos, de xogos de, como vedes aquí, moitas consolas, tanto na versión estadounidense, na PAL, ou seja, europea, ou na xaponesa. Non só das retro, que ainda que obviamente, claro, ao final, a medida que pasa o tempo, hai máis consolas retro, unha cousa a vida. Entón, pois nada, o que podes facer tamén vos é pois coller a vosa colección e irla indexando aquí. Incluso vos deixa, se o facedes desde o móvil, sacando unha foto código de barras, pois xa vos la mete dentro do sistema. Entón, eu aquí sí que teño aquí a miña colección metida, entón, bueno, aparecen por orden de metida, así que últimamente os últimos que teño metidos son os de Nintendo Switch, e deixa vos poñer cousas incluso como se o que tedes é só o CD ou o cartucho, se tedes a caixa completa con instruccións e tal, se está novo, se é só a caixa, se é só as instruccións, e tamén, bueno, pois podes ordealos un pouco polo valor. O valor que establecen aquí é un pouco da xente que vende nesta propia páxina, en da que esta páxina agora mesmo só vende en Estados Unidos, en Canadá e non sei se outro país, pero xa vos digo que España non é. Tamén cunha media do que se está vendendo a prezo en eBay, que eu creo unha das principales páxinas nas que se compra e vende videoxogos. Aquí tamén Wallapop, comentábamos outro día Ramón Méndez, pero eBay sí que, por exemplo, a nivel Europa funciona bastante ben para cando queres xogos así xa que teñen uns aniños e queres atopalos. Entón, por exemplo, pois tamén podes ordealos por o prezo que tedes da vosa propia colección. Entón, por aquí vemos que teño aquí un par de Dragon Saga e que vexo que o Burning Rangers está empezando a subir aí bastante, porque estaba por debaixo dos 200, estaba en 100 moito e vexo que está por aí subindo. E nada, pois isto por ter un pouco actualizado e tamén por ter un pouco en conta se vos metedes no tema de ou de mercar vos ou de poñer a venda, pois tedes isto de orientación, máis alá de que tamén podes chequear en eBay a que precios se están movendo antes de poñer a venda. E se vos interesa algún, pois por exemplo, poñamos que... A ver, cal me pode interesar a min agora? Pois vou ir por de PlayStation 2. Mira, como non atopo Project Zero 1, que non sei que mo ten, pois vou a ver ahora mesmo se me intentase buscalo. Bueno, usando o buscador propiamente. Project Zero o norm, bueno, damos ya go, a ver que opcións non sal. E vemos que temos aquí Project Zero PAL PlayStation 2, que aquí é un marco in collection, pero revisei non está o caltar. Entón aquí ponos que o precio do CD solo estaría uns 12 euros e o precio da caixa do lote completo estaría a 28,49 usado. Logo se está novo estaría xa a 60 euros. Co cal quédanos así un pouco de guía por se quixésemos mercalo ou buscalo no eBay ou con calquera outra páxina que vexades vos que podes atopar, pois un precio orientativo de a canto está agora no precio de mercado. Logo xa decidides vos se queredes buscar que este máis baixo ou que este
ou que este máis alto. E o interesante é, bueno, tede en conta aquí, en xeral, sobre todo para consolas, non sei se en PlayStation 3 había xa bloqueo de rexión, pero de PlayStation 2, Xbox para atrás, tede en conta que se tedes unha consola normal, sen nada tuneado, tedes que buscar a versión PAL, porque senón non vos vai funcionar no xogo. Logo hai un cacharro como na Saturn, un cartucho que vos permite xogar a todo tipo de rexións, o cal agradecese porque en Saturn, xa vos digo, en Europa, en Estados Unidos disparanse os prezos moito porque houve moita menos tirada que en Xabón. Isto sería un pouco, bueno, aquí podes eso, ir mirando por consolas, tamén podes ver, por exemplo, cal é o xogo máis prezado en Super Nintendo. Entón, entramos aquí en Super Nintendo, ordenamos de precio máis alto a máis baixo, entón vemos que hai cousas aquí un pouco raras que non sabemos moi ben que son. Donkey Kong Country Competition. Ás veces poden ser cousas que igual foron cousas promocionais que saíron con unha tira de 50 porque igual era para un concurso en centros comerciais. O sea, hai cousas destas, Pero vemos aquí de cosas así máis raras. Pois a ver, o primeiro sí que me sona un pouco o Earthbound, esta edición de Earthworm Jim pode ser. Pois bueno, pois sabedes que están polos 700 e pico. Aparte, no caso da Super Nintendo, por exemplo, teñen problema que son cartuchos máis difíciles de conservar polo tema do cartón. Entón, pois claro, en máquinas como Super Nintendo, por ter ese tipo de caixas, pois tamén os prezos por aquí van a disparar. En Mega Drive, pois hai cousas máis por comparar as dúas da época, e xa rematamos vídeo. Pois por comparar, vemos que por aquí, pois bueno, xa non hai tanta tolemia, hai, bueno, a partir dos 5 primeiros, pois xa estamos en de 300 para baixo, que xa toleme abondo, tamén vos digo, pero bueno, é outra cousa comparado co de Super Nintendo. Xa ves que a partir de aquí calquera cartucho solto xa é por menos de 100. E nada, pois eso sería para charting un pouco tamén para ver como están así o mercado de xogos máis antigos, e tamén algún novo, porque por exemplo vou pensar o Death Stranding, que ten un ano. Vamos ver como están as versións do Death Stranding, e vemos que ahora mismo en segunda man, pois é unha cousa baratiña, 20. Pois nos interesa igual meternos a pillar un Death Stranding que non pillamos no seu momento e queremos mercar de segunda man, pois eso, por 20 euros agora mesmo, témolo. Non sei en digital en canto está, eu creo que salvo cando que este de oferta están máis, así que é unha versión. E nada, ata aquí estaría este vídeo así en directo no Twitch que fixemos hoxe. Gracias aí a Vic Grande e a Fer Liñares por pasarse aí a comentar un pouquiño, tamén a todos os que estes por aquí, como Revicer, que vexo que andas por aí, Bloodluster, e Lurks, sei que eres un bot, pero eu saúdoche porque é o que nos diferencia as persoas dos bots. Sempre o repito e non se repite suficiente. Os que estades vendo no YouTube, pois xa sabedes, temos na conta de Twitter e na conta de Twitch @recunchogamer máis información de cando estaremos aquí en directo. Dixen de Twitch e de Twitter e de Instagram. Xa non sei, Twitch e Twitter para min mezclo, é unha mezcolanza increíble. Nada, e tamén eso, polo Twitter, xusto estas fin de semana temos un sorteo do Sonic Lost World para Steam. Nada, pasadevos polo Twitter, basicamente tedes que pegarlle un retweet, un gústame, seguir a nosa conta de Twitter e xa participaredes no sorteo, e tedes ata o luns 23, o sea, este que ven, ata a 7 da tarde, e logo faremos un Twitch pois xogando un poquinho o xogo e xa veremos quen o leva. Pero bueno, pasadevos polo Twitter, que é de balde, e tamén así botades unha man a este proxecto de Recuncho Gamer. Nada, pois, o dito, tede boa finde, ou se o estás vendo xa desde o futuro, máis futuro cando se grabou isto, ten boa vida, en xeral, vale? Veña, coidadevos, adeus. Xa, non?